Bueno, pois comezamos. Bo día a todos. Comezamos cada acción de contas dos asuntos de Xunta de Goberno de hoxe. O primeiro dos asuntos é unha proposta de aceptación dunha licencia para executar obras dunha nova planta no polígono da Xionlla. Trátase dunha planta dunha nave en torno a 800 metros cuadrados para actividade de logística, distribución e transporte. A proposta número 3 é unha proposta tamén dunha solicitude de licencia para a demolición dunha vivenda unifamiliar na rúa Juan Uría. E a proposta número 4 relacionada ca terceira é a rehabilitación dunha vivenda unifamiliar despois da demolición total na rúa Juan Uría Riu. A proposta número 5 da Xunta de Goberno é unha proposta tamén de licencias da aceptación da cesión de viario e a concesión dunha licencia para a construción dunha vivenda unifamiliar na rúa do Sandino. A proposta número 6 é unha proposta tamén de cesión de viario e concesión de licencia para rehabilitar unha vivenda unifamiliar na rúa Porto do Medio. A proposta número 7 é a aprobación inicial do estudo de detalle da parcela 2 do quinteiro do Parque Empresarial da Xionlla. Trátase de estudar a volumetría actual para unificar varias parcelas de 10.000 metros cuadrados. A proposta número 8 é unha proposta tamén da Concellería de Espazos Cidadás relativa á aprobación inicial da modificación puntual do plan parcial do SUM 22 para a reordenación de volumes no quinteiro 16 en Castro de Abaixo. Trátase tamén unha proposta de modificación vinculado a uns cambios na volumetría que se quere facer para adaptar espazos que actualmente son garaxes. A proposta número 9, tamén unha proposta do Concelleiro de Espazos Cidadás, é a transmisión dunha licencia por falecemento do titular. Do 10, a proposta 10 a proposta número 40 son expedientes propostas de bonificacións fiscais en diferentes impostos municipais, no imposto de plusvalías e no imposto tamén do IBI. A proposta 43 é unha devolución de fianzas o contrato de uniformidade da Policía Local dos diferentes lotes do contrato. Estamos a falar de 476 euros de devolución de fianza no lote A e 599 euros para os restantes lotes, o B, o C e o D. A proposta número 44 é unha proposta da Concelleira de Desenvolvemento Económico de Marta Lois en apoio a unha iniciativa empresarial local, a unha empresa de Santiago que solicita que a declaremos iniciativa local de emprego e que lle traslademos o noso apoio. O apoio consistirá en cesión de espazos no edificio municipal do Cersia, así como diferentes accións formativas ou posibilidade de participar en liñas de apoio de subvención que se promoven a través do Departamento de Promoción Económica, como pode ser o Compostela Móvese. A proposta 45, a partir da proposta 45 ata a proposta número 64, tratanse de diferentes convenios nominativos con entidades sociais que se reparte unha cantidade de orzamento de 630.000 euros na súa totalidade. Vou ir detallando cada un deles. O primeiro é un convenio nominativo con Special Olympics Galicia por unha contía de 3.500 euros. O seguinte é un convenio nominativo que fai a Concellería de Igualdade ca Fundación USC Deportiva por un importe de 9.000 euros de achega municipal que ten como objetivo os programas de conciliación do verán que se fai na USC.
A proposta 47 é unha proposta da Concellería de Políticas Sociais, tamén un convenio nominativo con Centro Cultural e Social da Xoán 23 para mantementos dos servizos do albergue con unha contía de 60.000 euros. A proposta número 48 é tamén un convenio nominativo con Cáritas Diocesana no programa de Vagalume de 30.000 euros. A 49 é un convenio coa Asociación de Pais de Persoas con Discapacidade Intelectual, con Aspas, por un importe de 6.000 euros. Trátase dun programa orientado ao respiro e a programas de conciliación familiar. O punto número 50 é un programa nominativo, neste caso coa Fundación Rosell, por un importe de 5.000 euros, que a Fundación Rosell está facendo actividades e accións de asesoramento xurídico a migrantes. O 51 trátase dun convenio nominativo ca Escola de Tempo Libre Don Bosco por un importe de 5.000 euros para os programas de conciliación para os campamentos de verán. O punto 52 é un convenio nominativo tamén ca Asociación Iténera de Voluntarios de Saúde Mental por un importe tamén de 5.000 euros co xito do convenio de formación e inclusión social. A proposta número 53 é un convenio nominativo coa Fundación Monte do Gozo, o proxecto Home Galicia, por unha achega municipal de 45.000 euros. No caso, a proposta número 54 é o convenio nominativo coa Asociación de Dano Cerebral de Compostela Sarela, neste caso son 3.000 euros para actividades de inclusión social. A proposta 55 con a Asociación FEAFES, Federación de Asociacións de Familiares Enfermos Mentais de Galicia, que ten un orzamento, unha achega municipal de 60.000 euros destinada a pisos de saída e inserción social, ao mantemento de diferentes pisos de saída e inserción social. A proposta 56 é unha proposta dun convenio nominativo coa Cruz Vermella, 75.000 euros. A Cruz Vermella, a través deste convenio nominativo co Concello, ten os equipos de rúa para as persoas sen teito e tamén leva a teleasistencia complementaria para o servizo de axuda ao domicilio. A proposta número 57 é unha proposta tamén dun convenio nominativo con Cáritas por un importe de 100.000 euros para cubrir diferentes necesidades básicas de atención primaria. A proposta número 58 é tamén un convenio nominativo coa Asociación de Persoas Sordas de Santiago de Compostela, que ten unha achega municipal de 10.000 euros e que o obxectivo do convenio nominativo é o servizo de intérprete de linguaxe de signos. A proposta número 59 é unha proposta do convenio nominativo coa Fundación Andrea de apoio aos nenos, as crianzas con enfermedades de larga duración, que ten un orzamento de 3.000 euros e o obxectivo do convenio nominativo, aparte que se subvenciona a achega municipal, é o mantemento dun piso cercano ao hospital como piso para os familiares das crianzas. A proposta número 60 é unha proposta tamén nominativa de 60.000 euros de achega para a cociña económica, e a 61 é unha proposta tamén de convenio nominativo de políticas sociais coa Asociación Alcer, Asociación de Loita contra Enfermedades do Ril da Coruña, con un importe de 4.000 euros. O obxectivo do convenio nominativo é realizar accións de difusión e divulgación. A proposta número 62, tamén un convenio nominativo por un importe de 9.000 euros con a CEN, a Asociación de Esclerosis Múltiple de Compostela, que ten como obxectivo financiar un servicio de fisioterapia. A proposta número 63 é unha proposta tamén dun convenio nominativo coa Fundación do Secretariado Occitano por un importe de 23.000
euros para os diferentes programas de promoción e accede, de inserción laboral e de apoio nos estudos. E, por último, a última proposta de convenios nominativos de políticas sociais, con entidades sociais, é a número 64, un convenio nominativo de 10.000 euros que existe co Colexio de Abogados de Santiago de Compostela para asesoramento en temas de vivenda e desahuciamentos. A seguinte acordo da orde do día, o punto número 65, trátase da resolución da convocatoria de subvencións para o fomento da igualdade e das persoas do colectivo LGTBI. O que se conceden son un total de 22.328,70 euros con diferentes entidades a que se lles outorga a subvención, a que se lles concede a subvención. A Asociación de Viúvas de Rosalía de Castro, a Asociación de Empresas de Inserción de Galicia, a Federación de Autismo Galicia, a Asociación de Empregadas do Fogar, a Asociación para a Promoción e Integración das Mulleres Galegas do Rural, a Federación de Asociacións de Mulleres Rurais de Galicia, a Vogalía de Mulleres da Asociación Veciñal do Camiño de Santiago, a Asociación de Mulleres Nacionalistas Galegas, a Plataforma Feminista Galega e a Asociación Cultural e Veciñal As Rañas de Andrés e Sindicato Labrego Galego. Esta convocatoria de subvencións abertas para propostas e actividades e programas en prol da igualdade é a terceira convocatoria que se realiza este ano por un importe, como decía, total de 22.328,70 euros, o que se concedeu. A proposta número 63 é un convenio nominativo da Consellería de Acción Cultural co padroado da Casa da Troia por un importe de 3.600 euros. E, ademais, tamén se dá conta na Xunta de Goberno da asinatura de outro convenio nominativo, neste caso da Consellería de Deportes, coa Federación Galega de Baloncesto, na que o Concello achegou unha contía de 10.000 euros. Con isto acabaríamos ca orde do día ordinaria e iría ás urxencias. En urxencias son 6 urxencias. A urxencia número 1 é unha proposta do Concelleiro de Espazos Cidadáns da aprobación inicial. Esta é a aprobación inicial en Xunta de Goberno, pero terá que ir a pleno, unha competencia plenaria, da aprobación inicial do proxecto de regulamento do Consello Municipal de Accesibilidade de Santiago de Compostela. Houbo unha reunión desta Comisión de Accesibilidade o pasado 1 de outubro onde se escolleron os diferentes membros da comisión, así como se traballou unha proposta de regulamento. Está composta a comisión por todos os grupos políticos representados no Concello, por colexios profesionais e por 10 asociacións vinculadas en temas de accesibilidade en Santiago. Será unha proposta de regulamento que irá a pleno, a competencia plenaria. O seguinte punto da orde do día, da Xunta de Goberno, de urxencias, a proposta da Concellera de Igualdade relativa á aprobación da programación de actividades e gastos da campaña de sensibilización do 25 de novembro. Trátase dun importe total de 81.300 euros que ten dous principales vías de gasto. Por unha banda están as achegas de materiais da campaña, as achegas dos materiais divulgativos da campaña aos diferentes asentes sociais, económicos e empresariais da cidade, e por outra banda tamén está a coordinación cos máis de 87 concellos, neste caso 87 concellos e 3 deputacións de Galicia que están participando nesta campaña en contra da violencia. A proposta número 3 das urxencias da Xunta de Goberno trátase dunha adjudicación do contrato de definición, deseño e instalación de sinalética nos principais viarios do rural. Ten un importe de adjudicación de casi 50.000 euros
IBE aparte. Trátase dunha primeira fase que permitirá a renovación do 50% da sinalética do rural, así como tamén a inclusión a instalación de outra sinalética que actualmente non existe no rural para sinalizar as entradas e saídas nas parroquias, así como tamén os centros socioculturais que hai no rural. Esta instalación comezará pola parroquia de Carballal. A proposta 5 da Xunta de Goberno das urxencias, tanto a 5, non, perdón, que me estou saltando unha. ¿No? Sí, Asaris. Asaris. Sí. Bueno, teño diferente. Bueno, as seguintes dúas propostas, non me estou saltando ninguna. As seguintes dúas propostas son as penalidades. Sí, a Asaris quedou antes. Salteime a das Aris, non? Vale, que eu tiña como último punto que da Xunta de Goberno. Entonces, como estou mirando polas miñas notas máis polo que vos pasamos, vale, pois as seguintes dúas propostas son penalidades no contrato, bueno, iniciar a proposta dunha posible sanción á empresa Cobra Instalacións e Servicios, que é unha das empresas adxudicatarias do contrato de instalación de alumeado público financiado polo IDAE, un alumeado público que tiña como prioridade pois a eficiencia enerxética e neste caso pois existieron incumplimentos no contrato de propostas, bueno, en diferentes ruas da cidade, de propostas de instalación do alumeado público, e proponse pois iniciar unha sanción, iniciar o procedimento de dúas sancións en concreto, unha de 3.367 euros e a segunda sanción de 2.921. E a proposta que me saltei antes é a proposta da Consellería de Espazos Cidadás, onde está aquí? Vale, no que se acorda distribuir pois as diferentes contías que lle concederon ao Concello de Santiago nos Aris. Estamos a falar de máis de 2,5 millóns de euros, destínanse pois a súa distribución en diferentes anualidades no 2018 e no 2019-2020. Esta proposta. Aquí está. Vale, en concreto distribúese da seguinte forma: serían para o barrio de Vite un total de subvención un total de subvención para a rehabilitación das vivendas por parte do Ministerio de 512.000 euros e da Xunta de Galicia de 128.000 euros. Tamén hai unha contía que achega ao Ministerio para obras de urbanización no barrio de Vite de 121.000 euros. E no caso de outras áreas de rehabilitación integral estamos a falar de unha achega do Ministerio de 1.848.000 euros e da Xunta de Galicia de 462.000 euros. O Concello de Santiago aporta tamén en gastos do Concello de gastos de persoal máis unha aportación que se fai no apartado de urbanización para o barrio de Vite. Tenes algunha pregunta?
La cantidad que acaba de decir ahora, o sea, ¿es solo para el barrio de Vite? Non, divídese hai unha parte que é para diferentes áreas de rehabilitación e outra en concreto que sí que é para a rehabilitación de Vite. A de área de Vite, como vos decía, é un importe de, bueno, pues en torno do que subvencionan en torno a 800.000 euros, o que subvenciona entre a Xunta de Galicia e o Ministerio, e o importe restante vai para áreas de rehabilitación integral seralizadas. En total son 1.969.000 financiado polo Ministerio e 717.000 euros financiados pola Xunta de Galicia. Máis de 2,5 millóns, 2.600.000 e pico. Y luego quería preguntarle por la cantidad de convenios que se aprueban. ¿Es habitual todos estos? ¿Algunos nuevos? ¿Aumentan las partidas? Os convenios nominativos que se aproban creo que non hai ningún novo este ano, no 2018. Sí que hai modificacións nas contías en comparación co 2017 en función do que se aprobou nos orzamentos do 2018. Por exemplo, quero recordar que na Fundación Rosell, que é un dos convenios nominativos da Consellería de Políticas Sociais que teñen para asesoramento xurídico para migrantes, sí que se veu incrementada este ano. E o resto tamén hai un incremento na Asociación de Esclerosis Múltiple de 3.000 euros máis do que era habitual o ano pasado, no que viña sendo habitual no Concello. Y luego, el Consello Municipal de Actividad, ¿qué son? ¿Es uno de estos consellos de participación? O Consello, si, a Comisión de Accesibilidade é un consello de participación que se crea novo, non existía antes, que ten como objetivo determinar un plan e actuacións de accesibilidade, non só desde un punto de vista de accesibilidade para persoas con mobilidade reducida, senón tamén outro tipo de accesibilidade, como accesibilidade administrativa para as persoas que teñen algún tipo de discapacidade. Ali están representados 10 asociacións de diferentes ámbitos e traballos con temas de accesibilidade. Está Cogami, pero tamén hai outras asociacións de persoas con discapacidade. Comezou a andar, como decía antes, o 1 de outubro, é a primeira reunión que tiveron, onde se reuniu o goberno cos diferentes grupos tamén da oposición e os colectivos mencionados, e a proposta de regulamento irá probablemente ao pleno de novembro. Pero, o sea, teniendo en cuenta cuánto hay que pasar por Cireno y todo eso, ¿creo que dará tiempo a elaborar el plan antes de que acabe la legislatura? Máis que o plan está sendo xa tramitado unha proposta de pregos de redacción pola Concellería correspondente. O que se procura tamén da Comisión é fixar os obxectivos para que Santiago sexa unha cidade máis accesible, non? E tamén fixar as prioridades. Vivimos nunha cidade que ten aínda bastante traballo pendente que facer en temas de accesibilidade, tamén polas dificultades que ten o casco histórico e as características singulares de Santiago, non? Entón, a idea e o obxectivo da Comisión é que entre o Concello, representado de forma plural por todos os grupos e as diferentes asociacións e tamén o asesoramento dos colexios, se acorden as prioridades e as medidas de actuación, non? De todas formas, aínda que non existía de momento a Comisión de Accesibilidade, pero que sí que había ese requirimento e tamén creemos que así pode ser bastante máis productivo e consensuado todas as medidas que se fagan. Durante o 2018, como sabedes, fixéronse diferentes actuacións de accesibilidade. Houve un investimento de algo máis de 200.000 euros en diferentes rebaixes de aceras en pasos de peóns en Santiago, e tamén
todas as propostas de obras que se están a realizar, a accesibilidade é un dos elementos claves, todas as obras que se están facendo, Castrondouro, bueno, Triacastela teñen pois a accesibilidade como un elemento pois importante e prioritario, non? Non sería un lógico aprobar a regulamento antes de crear o Consello? E que a primeira reunión que houbo o 1 de outubro da Comisión de Accesibilidade o que tiña como obxectivo era debatirse entre todas as persoas e asociacións interesadas en participar, pois debatir ese regulamento, non? Alguna pregunta máis? Non? Vale. Pois, tendes algunha pregunta máis? Non? Vale, vale.